Pois de novo estamos con todos vostedes e lle damos a boa noite e a benvida a Alberto Pazos, portavoz do Grupo Partido Popular no Parlamento de Galicia. Dende, teño que mirar a data, isto é dende setembro do 23. Agradezo que me recordes porque eu tampouco teño moi claro, pero sí. Señor Pazos, moi boa noite, benvido, como estamos? Un placer estar aquí, como sempre. Temos dous aniños aí para falar de balance de xestión do goberno do ano 24 hasta o 28. Se acaban de cumplir esos dous aniños, pero antes me gustaría que hoxe a noticia e abre pois a noticia do paro, e é unha boa noticia para Galicia, non sei que quere decir vostede sobre isto. Bueno, eu creo que todo o que ten que ver cos datos de paro hai que miralo nun contexto e cunha visión amplia. Eu creo que levamos moitos anos cunha evolución do paro positiva, sobre todo en relación ao conxunto do Estado, e iso creo que a boa noticia máis alá dos datos puntuais. Hai meses mellores, hai meses peores, iso é absolutamente normal, pero o diferencial co Estado sí que amosa que estamos facendo políticas que son útiles e, evidentemente, estamos conseguindo uns datos de paro que se achegan moito ao que é incluso o paro cero, falando técnicamente, non por debaixo do 10% e demais. Creo que iso é moi interesante e non nos pode tampouco facer perder de foco algo que para nós é importante, que non só que haxa traballo, sino que ese traballo sexa de calidade, non? E por iso tamén estamos facendo unha aposta pois por apostar polo coñecemento, pola innovación, polo desarrollo, pola tecnificación, porque sabemos que todo o que está asociado a esos conceptos pois xera postos de traballo de maior calidade, mellor pagados e, polo tanto, pois tamén permite unha maior calidade de vida aos que buscamos. A ver o que nos dá tempo a falar nestos 20 algo de minutos que nos quedan por diante, pero antes, balance destes dous aniños. Canto hai do prometido, se pudera dar un porcentaxe do prometido hai 2 anos, no 24? Bueno, non me atrevo a dar unha porcentaxe, porque as cousas sempre son complexas ese tipo de análisis, pero o certo é que nos estamos moi satisfeitos. Nos concurrimos ás eleccións cun programa, cunha folla de ruta establecida claramente nun programa electoral, e creo que o grado de cumprimento dese programa está sendo moi alto, non? É certo que hai moitas cousas que, en fin, hai temas que se solucionan no curto plazo e outros están en proceso, non? Nos discutíamos fai pouco sobre as políticas de vivenda no Parlamento, e claro, o presidente tuvo que explicar, non? Que as vivendas hai que deseñalas, planificalas, facer a planificación urbanística e construílas. Nos non temos varitas máxicas, non? Pero nos comprometemos, por exemplo, 4.000 novas vivendas públicas para este período de 4 anos, 3.000 xa están en marcha, as outras 1.000 van a estar neste ano, e, polo tanto, nos parece que é un grado de cumprimento moi alto. Entonces, o que creo que sí que... E unha das primeiras casi necesidades, non? Bueno, eu creo que o problema número 1 agora mesmo para o conxunto da poboación e, polo tanto, había que centrarse nisto, evidentemente. Polo tanto, no que depende de nós, creo que estamos conseguindo un alto grado de cumplimento das compromisos que adquirimos cos galegos, e agardamos que nos 2 anos que nos quedan poder dar plena satisfacción e alcanzar eses obxectivos que nos fixamos, aínda que non sempre teñamos a colaboración que nos gustaría para poder acadar eses obxectivos. Nin a colaboración da oposición galega, nin a colaboración de outras institucións do Estado que deberían de estar sumándose ao esforzo por facer unha Galicia mellor, non? Logo iremos un poquinho máis ao tema da vivenda pública, pero casi empezamos polo modelo de industrialización de Galicia, e, bueno, pois está de moda e está de actualidade o tema de Altri, e ademais que esta mañán no Parlamento de Galicia o Bloque Nacionalista Galego pedía unha comisión de investigación sobre o expediente de Altri, e ademais acusan o goberno e acusan ao Partido Popular, pero principalmente o goberno, de opacidade na información sobre Altri. Entonces, que pode decir vostede? Como está, en que minuto de resultado está o expediente, e que grado de opacidade ou de información ten a oposición? O grado de transparencia deste goberno é absoluto, pero hai que entender o que é a transparencia, hai que entendelo. E o que hai que entender é que hai unha serie de documentación que, cando xa solicitan, estás obligado a facilitar, e, por tanto, é un acto reglado o que hai que dar cumprimento, e hai outro tipo de documentación que estás obrigado a non facer pública. Quero dicir, non é unha cuestión de gusto do
do goberno, sino simplemente, pois, dependendo da confidencialidade que teña esa documentación e de como afecte a terceiros, non a goberno, evidentemente, sino a terceiros, neste caso a empresas, pois hai cuestións que se poden facilitar ou non. Dito o cual, volvo a repetir, o grado de transparencia é máximo. Nos estamos bastante decepcionados con este tema e quero explicar por qué. Porque cando concurrimos todos ás eleccións, todos tiñamos claro e todos comprometemos un esforzo por crear emprego industrial en Galicia. Absolutamente todos os grupos. En o caso concreto de Altri, todos os grupos comprometemos en sede parlamentaria o noso apoio a Altri. Todos. É certo que agora algúns din que descoñecían cal era o proxecto. É curioso que apoyaran un proxecto que descoñecían, pero que nós antes das eleccións tuvemos un debate onde a iniciativa, recordo perfectamente, do Partido Socialista, se explicaba perfectamente cales eran as toneladas de celulosa líquida que se iban a producir e que parte desas se iban a convertir en fibra textil. E o explicaba o Partido Socialista, non a iniciativa, non nós. Esa iniciativa tivo o apoio de todos, pedindo apoio para ese proxecto e incluso a exixencia por parte do Bloque Nacionalista Galego de que se implementara na Mariña Lucense, concretamente en algúns concellos gobernados polo propio BNG. Non seguimos no mesmo, en crear emprego industrial. Por lo tanto, serán outros os que teñen que explicar por que cambiaron de opinión, por que un proxecto que consideraban estratégico ahora é un proxecto casi demoníaco, e por que se empeñan prácticamente, pois eso, en demonizar calquera proxecto industrial. Eu sei que o Bloque cree ten un certo confianza na asunción de elementos máxicos. Nos non. Se queres enerxía eólica, ten que haber parques eólicos. Se queres enerxía hidráulica, ten que haber instalaciones hidráulicas. Se queres eólica mariña, ten que haber instalacións de eólica mariña. E se queres emprego industrial, ten que haber industrias. Entonces, o BNG e o PSOE deberían de explicar como pretenden crear emprego industrial en Galicia, sen que haxa industrias, ou bloqueando cada proxecto industrial de certa relevancia que se quere instalar na nosa comunidade e que, desgraciadamente, acabarán marchando para outras onde se xan mellor benvidos. Para rematar o tema de Altri, foi moi contestado dende a ría de Arousa e dende, lóxicamente, porque era, digamos, que a desembocadura do río Ulla, e, digamos, que os riscos de contaminación que alegaban, entre outras, as plataformas anti-Altri. Non sei que pode dicir vostede sobre ese medo e da ría que podía afectar os, digamos, que os bancos marisqueiros e a toda a riqueza que soporta a ría. E xa casi metemos no mesmo tema ao lado de, digamos, que está facendo a Xunta neste momento por, digamos, os desastres provocados polas riadas, polas chuvias, polas borrascas, este tren que, lóxicamente, está, entendo que, valorando, actualizando, registrando a mortalidade para poder tomar decisións, pero como se pode axudar, métame todo nun paquete, ainda que o separe non é moi vostede. sinxelo, porque a resposta ás dúas preguntas é a mesma. O que está facendo a Xunta é traballar. A Xunta, cando chega ao proxecto de Altri, o que pon é a traballar os técnicos para que fan un análise. O dixemos sempre, se cumple todos os parámetros medioambientais garantindo que non se van a producir afeccións a terceiras actividades, podería sair adiante. E se non cumple, evidentemente, se tería denegado. Como non pode ser doutro xeito. Eu o que me nego é a esta falacia, a esta dicotomía que nos obliga a oposición, que é absolutamente mentirosa. Porque non se dá en ningún lugar do mundo. Creo que ningún país serio do mundo ten que elexir entre agricultura e industria. Nós queremos agricultura e queremos industria. Claro. Non hai que elexir entre pesca e industria. Son complementarios. Queremos pesca e queremos industria. Non queremos ser un país que teña únicamente dependa dun sector concreto. Nos queremos ter unha pluralidade de saídas que permitan que a xente que quere vivir do mar viva do mar, que a xente que quere vivir do campo viva do campo e que a xente que quere traballar na industria poida traballar na industria. E isto é o razoable. Isto é o que fan todas as grandes potencias mundiais, isto é o que fai Estados Unidos, é o que fai Inglaterra, é o que fai Alemania, é o que fai Xapón, é o que fai Italia, pero parece ser que isto é perfectamente lógico en todos os lugares do mundo, hágase en Galicia.
donde en Galicia parece ser que a chegada de calquera industria destrúe por completo o ecosistema existente. Non é certo. É o mismo que dixeron de Citroën, é o mismo que dixeron da P9, e o tempo demostrou que iso é radicalmente falso. Sobre outro tema que me preguntabas do marisqueo e demais, pois o que está facendo a Xunta é traballar. Evidentemente, se produciron estes trens de borrascas que foron chegando, que evidentemente aumentaron o caudal de agua doce que está chegando aos bancos marisqueiros, e iso sabemos que é perxudicial para eses bancos, e agora o que hai que facer é estudiar cales son as consecuencias. Porque eu quero dicir que isto non é o primeiro episodio deste tipo que se estaba facendo. Xa vivimos episodios anteriores, efectivamente, e o que estábamos facendo neste momento era aplicar todas as medidas que se acordaron en aquel momento para recuperar os bancos marisqueiros. Oxe, o que estamos, o anunciou, se non recordo mal, no último pleno a propia Conselleira do Mar, é facendo a avaliación de cales son as consecuencias reais, medidas científicamente polas persoas que teñen cualificación para ello. Os biólogos. Efectivamente, unha vez que teñamos os resultados, os biólogos van a facer unha serie de propostas, falaremos cos implicados, coas cofrarías, coas marisqueiras, e intentaremos recuperar dunha maneira planificada e ordenada eses bancos, porque, volvo a repetir, nos non estamos dispostos a renunciar a ningún dos sectores fundamentais de Galicia, e o marisqueiro, dende logo, é un dos importantes. Un dos problemas que preocupa e que, ademais, bueno, pues a Asociación de Empresas de Parques Eólicos está moi preocupada. Non sei que nos pode decir, nos aquí sempre temos un problema de tempo, pero necesitamos enerxía en Galicia se non temos embalses, se non temos parques eólicos, se non temos parques mariños, bueno, se non temos incluso o sector do metal, que se abre un abanico e unhas posibilidades inmensas no tema da defensa e da aeronáutica e do desenvolvemento. Entonces, como podemos meter todo isto dentro do conxunto dos obxectivos do goberno galego? Planificación, sentido común e aplicación da lei. É ben sinxelo. E volvo a repetir, cada vez que alguén plantexa a necesidade de, bueno, ten un proxecto que quere sacar adiante... Pero agora mesmo hai moitos parques eólicos metidos na xusticia... Inexplicablemente. Eu volvo a repetir. Que impide o desenvolvemento e paraliza as inversións. Efectivamente, se está cuestionando determinada legislación. Hai unha serie de paralizacións de carácter temporal acordadas polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia e que son recurridas normalmente ante instancias superiores. As instancias superiores están recurrentemente ratificando o que está acordando a Xunta de Galicia, o que está impulsando como legislación sectorial, polo tanto, o que resulta incomprensible que se siga insistindo en algo que permanentemente está sendo tumbado por parte da xusticia a nivel nacional. É algo que non nos explicamos, é algo que está causando un presuicio enorme. Eu quero decir que hasta fai ben pouco Galicia era o primer produtor eólico nacional, e hoxe xa non é así, porque está paralizado, e non sabemos moi ben por qué, e isto, bueno, se está producindo en salas concretas, con magistrados concretos, aos que eu chamaría a facer unha reflexión. Eu entendo que poida xurdir unha discrepancia xurídica entre un plantexamento dunha administración e un xuiz, iso perfectamente normal. Pero unha vez que se somete isto a consideración de instancias superiores e recurrentemente están desacreditando o criterio, o lóxico é que, bueno, faga unha reflexión e intente tomar as decisións acorde a ese criterio superior para non perxudicar o desenvolvemento dunha industria que para nós é fundamental, porque crea, como decía antes, moitos postos de traballo e moitos postos de traballo de calidade. Ademais, en zonas, en lugares onde creo que todos estamos demandando, como son áreas do rural, non? Que mellor que exista emprego de calidade no rural para fixar vida, para fixar poboación e para que efectivamente non despoboar esas zonas que despois nos acordamos todos cando chegan tempos duros de que efectivamente están despoboadas e de que non teñen futuro. Démoslle futuro, nós estamos apostando por iso e creo que se pode facer dunha maneira razonable. Outro capítulo dos importantes e dos que hai, ademais, moitos investimentos, pero que tamén hai problemas. Cal sería o estado da sanidade pública en Galicia, señor Pazos? Mire, eu vou empezar polo básico. Repito sempre, o repito desde a convicción que ten un usuario da sanidade pública. Porque ademais hai un sindicato que sigue... Sí, en fin. O nega.
Eu respeto moito os sindicatos, non pode ser de outro xeito e teñen todo o dereito. Ainda que sea pero están aí un pouco... Mire, a realidade, primeiro, e eu quero decilo con total rotundidade, temos unha das mellores sanidades do mundo, e calquera que teña un problema sanitario grave e que recurra á sanidade pública sabe cal é a atención que recibe. Temos instalacións sanitarias de primeiro nivel, temos tecnoloxía sanitaria de primeiro nivel e temos profesionais sanitarios de primeiro nivel. Entonces, o que me parece que é moi injusto, que é algo que escuito últimamente de maneira recurrente, que a sanidade funciona moi ben, pero a pesar do goberno. Isto é pouco razonable. Mire, a sanidade funciona ben gracias a todos, aos que investimos, aos que planificamos, aos que a xestionan, e efectivamente os profesionais, como non pode ser doutro xeito, pero non creo que os profesionais galegos sexan tan maravillosamente superiores aos de calquera outra comunidade, de tal feito que consigan superar as dificultades que lle pon este pérfido goberno. Iso non é certo, e non é xusto. Entonces, partindo de que temos unha sanidade de primeirísimo nivel, somos conscientes de que temos problemas. Pero os problemas que ten Galicia non son específicos de Galicia. Nós temos problema porque hai dificultades para cubrir determinadas especialidades sanitarias. Nomeadamente, pois, todo o que ven coa atención primaria e os pediatras. Pero que non hai. Dicir, non é que en Galicia falten os pediatras e os médicos de primaria que sobran noutras comunidades. Todas as comunidades teñen o mismo problema. E hai unha cousa que non sabe a xente, a mí me gustaría aclararla. Mire, ao final do goberno de Mariano Rajoy, hubo unha reunión de todos os representantes, todos os conselleiros de Sanidade de España, no Consello Interterritorial, efectivamente, sí, falamos aproximadamente de principios do ano 2018. Estamos falando de 2 anos, de 8 anos. 8 anos. E aí chegouse un acordo das medidas que había que tomar para paliar ese déficit de profesionais. É un acordo que tomamos por unanimidade todas as comunidades, de todos os colores, as nacionalistas, as gobernadas polo PP e as moitas que habían aquel momento gobernadas polo Partido Socialista. E o apoiamos todos. 3 meses despois se produciu unha moción de censura. Ninguna sola daquelas medidas foi aplicada. O porqué? Non o sei. Pero invito a calquera que faga unha comprobación en redes sociais e pode entrar, por exemplo, a comprobar como está a sanidade nos hospitais de Ceuta e Melilla, por exemplo, que son os dous únicos que xestiona directamente o goberno de España. Levan anos en folga. E levan anos en folga por falta de profesionais. Temos unha carencia de profesionais, por exemplo, para todo o que ten que ver coa sanidade penitenciaria, que depende do Estado. Os médicos que van á sanidade penitenciaria son tamén especialistas en primaria. Por que non os ten? Porque non hai. E os temos tamén esa carencia, por exemplo, no Servicio Social da Mariña. Exactamente igual. Entonces, eu creo que chega un momento en que temos que apartar as diferencias políticas e temos que empezar a traballar seriamente en paliar unha escaseza de profesionais que sufrimos todos. O médico non se fai en 2 anos. Evidentemente, nos levamos pedindo moitísimo tempo que se cambien os criterios de formación do MIR, por exemplo, para que sexan moitos máis os centros que poidan formar e, polo tanto, poidamos formar moitos máis profesionais. Iso foi unha das cousas que se acordou en 2018. Por que non se modificaron? Non o sabemos. Non, é que creamos máis MIR que nunca. É certo. Pero se non son dúas cousas incompatibles, pero creando máis MIR que nunca, non palían o déficit que hai. Bueno, ese déficit temolo nós, teno Portugal, teno Francia, teno Alemania. É un tema serio que debería requerir de plantexamentos serios. Nos deixamos isto o problema dos profesionais neste punto e nos imos aos investimentos. Me gustaría que a renovación dos centros de saúde primarios, por decirlo, os novos que están en marcha, pero principalmente que nos falara hai dous aquí que chaman un pouco a atención, ademais pola cantidad de investimento, que é o Chopo, Centro Hospitalario de Pontevedra, a gran inversión que hai aí, non só a nivel de instalacións, sino que de tecnoloxía diagnóstica, vale? E tamén, o novo centro de saúde de Vilagarcía, que vai a ser unha boa referencia dos centros de saúde na principal cidade daqui da zona. Son dous exemplos, efectivamente, dos investimentos que estamos facendo en materia sanitaria. Son dous investimentos moi importantes. En Pontevedra estamos creando o gran hospital para o próximo século.
Esa é a realidade. Eu entendo que iso é un proceso complexo, é un proceso, ademais estamos ampliando un hospital ao tempo que mantemos toda a actividade hospitalaria, eso é normalmente dificultoso, pero certo é que Pontevedra vai ter en moi pouco tempo un hospital do que sentirse profundamente orgulloso. Digan o que digan algúns, que están empeñados en que parece que todo teñen que ser problemas e todo ten que ser negativo. Eu xa pasei por ese proceso, o recordo perfectamente, cando se falou do Hospital Álvaro Cunqueiro. Unha auténtica desgracia, decían todos, nos anunciaron todos os máis do mundo, hoxe un dos hospitais mellores de Europa, un orgullo para calquera sanitario galego, e non hai un só paciente que pasara por ese hospital e non se sinta profundamente orgulloso do que ali se construiu. Eu estou seguro que en Pontevedra vai pasar exactamente o mesmo, e ese Gran Montecelo vai ser un hospital de referencia para moitas décadas. E igual coa renovación e construción de novos centros, somos conscientes de que hai centros que teñen carencias. Por qué? Bueno, porque temos unha... Claro, pasan para todos, evidentemente. Por lo tanto, xurden novas necesidades, xurden novas especialidades, xurden novas tecnoloxías que precisan de novas instalacións. E o que ten que haber é unha planificación sensata. Nos poderíamos decir que vamos a rematar, como din algúns, todos os anos en orzamentos me chega unha longuísima lista de centros de saúde que van facer novos, non? Mais ou menos a un coste de 200.000 euros por centro, se arreglan 20, 30 centros todos os anos. Non funciona así, con 200.000 euros nun centro de saúde non se fai absolutamente nada. E o que se require dunha planificación sensata. Empezamos renovando os máis antigos e pouco a pouco se irá renovando a rede completa. Imos mal de tempo, señor Pazos, me gustaría que fixera unha pequena referencia o, digamos que como tema punteiro, temos todos os problemas, temos eses problemas dos que comentábamos de falta nalgúns centros de deficiencias nas instalacións, porque se quedan un pouco vellas ou un pouco soletas, temos deficiencias nos médicos, nos profesionais, pero temos carencias. Carencias, carencias son magníficos. Pero temos número. Sí, temos carencias de número. Non na calidade. Cuidado con eso. No, porque quero defender. Que sí, son magníficos profesionais. No, e eu non quixen decir eso, aínda que me haya expresado mal polas presas. Pero o centro de protóns, isto... O centro de protonterapia é un orgullo. Claro, isto, ademais, para o tema do cáncer vai ser un antes e un despois, é unha revolución en España. É unha revolución, efectivamente, de diagnóstico, vamos. Eu creo que teñamos hai que tomar, sinceramente, unha visión amplia do que estamos facendo en materia de sanidade. O centro de protonterapia vai supor un antes e un despois, indiscutiblemente. Pero que ao tempo estamos desenvolvendo o Centro para Terapias CAR-T, que son terapias personalizadas para o tratamento do cancro. Isto supón unha revolución a nivel sanitario. É certo que son investimentos que se ven a longo prazo. Se falaba o Centro de Protonterapia que acabamos de instalar, o que é a parte propiamente científica, a parte médica, requiere dun ano de axustes hasta que esté funcionando operativamente. Porque é tecnoloxía de última xeración e, polo tanto, que os galegos dispoñamos disto, dispoñamos ademais de profesionais que ademais ao mesmo tempo están xerando estudios científicos, por exemplo, no ámbito xenómico e demais, de primeiro nivel mundial. Se xuntamos a mellor tecnoloxía con magníficos profesionales como temos, vai supoñer unha revolución no ámbito da atención. Por iso digo que creo que a confianza que temos que depositar na sanidade pública é absoluta e total, recoñecendo as dificultades que existen e traballando para solventalas de maneira razonable. Vivenda pública, antes fixo mención, pero me gustaría que tamén fixera non só a nova construcción, sino tamén as axudas a alugueres a mozos e, digamos, que incluso as axudas a comprometer esos, ou a facerse cargo desa parte do 20% do aval bancario cando, digamos que certos veciños non son capaces de chegar, non? Sobre todo os máis novos, non? Todos sabemos que non todo o mundo dispón de esa facilidade pois para facer unha aportación líquida que supoña a entrada de máis, e, polo tanto, o que estamos traballando non en construir vivendas ou non construir vivendas, senón en resolver o problema de vivenda. E iso se resolve con moitas medidas complementarias. Fai falta construir e ampliar o parque de vivenda pública? Indudablemente. Temos comprometidas 4.000 novas vivendas para esta legislatura, 10.000 máis antes de 2030, se temos oportunidade de leválas a cabo, que estou seguro de que sí. Temos que mellorar todo o que ten que ver coa rehabilitación, porque hai moita vivenda que está desocupada por non cumplir os mínimos requisitos. Temos que facilitar o aluguer de vivenda.
Aí, en fin, hai algunha cuestión que deberíamos abordar como en carácter nacional, como é algunha reforma legislativa que permitira a xente que ten vivendas alugalas en condicións de seguridade de tal maneira que hubiera un incremento. Eso é fundamental. Hubo un retiro de oferta brutal. Evidentemente, eu non entendo como un goberno responsable non se plantexa algo, unha pregunta que para mí é moi sinxela. Calquer propietario dunha vivenda, de verdad que razonablemente prefire tela vacía, baleira e sin xerar ningún tipo de valor que alugada nunhas mínimas condicións de... Habrá que preguntarse porque a xente non se anima a facer iso. Bueno, pois é unha cuestión que se ten que resolver con unha lei de arrendamentos, con a lei de arrendamentos razonable e equilibrada. E, por suposto, axudando as familias e aos máis novos a que teñan unha posibilidade real de acceso a vivendas, pois con esas axudas, complementando de alguna maneira as rendas para que poidan acceder a esa primeira vivenda, e creo que iso é algo que vai dar resultado a medio e longo prazo. Prometer solucións máxicas en vivenda e enganar a xente. Eu cada vez que escoito estas promesas de 40.000 novas vivendas, 50.000 vivendas, 150.000 vivendas, eu non sei onde están esas vivendas que prometeu o goberno de España. Desgraciadamente en Galicia non hai ninguna. Porque nos pedimos especificamente que se nos sinalase onde están para intentar operar sobre elas e facilitar o acceso a xente, e todavía non foron capaces de decirnos onde está nin unha soa desas vivendas prometidas por Pedro Sánchez. Foise o noso tempo, non falamos de corrupción, non imos a Madrid, non falamos da guerra de Irán. Pois non sei se é mala cousa, porque creo que a xente está farta. Por eso, pero falamos de turismo. O 12 de agosto vai vir todo o mundo a Galicia. Hai que xestionar un pouco eso. E o ano que ven co Xacobeo, que vai pasar? Eu non sei se vai ir todo o mundo a Galicia, o que sei é que todo o mundo que veña vai ser ben recibido en Galicia. E Galicia calidade? Galicia calidade é algo máis cun lema. É un leitmotiv, é o que nos inspira, e creo que o presidente Rueda tivo un gran acerto ao recuperar un lema no que creo que nos sentimos recoñecidos todos os galegos. Sinceramente. E os veteranos que vimos nacer Galicia calidade mellor. Efectivamente, pero de verdade, creo que pasou de ser un lema, un leitmotiv puramente institucional ou publicitario, a ser unha seña de identidade dos galegos. Os galegos consideramos que somos Galicia calidade, e polo tanto creo que foi un gran acerto. Esa Galicia calidade está sobradamente preparada para asumir todos os visitantes que queiran chegar. Temos que facelo con sentido, temos que facelo de xeito ordenado, pero temos que facer sen botar atrás a xente que quere vir aquí. Hai moita xente que quere vir a coñecernos, e iso debería ser un motivo de orgullo. E, evidentemente, unha cousa é que poñamos orden e outra cousa é que estemos alentando discursos que parece que queren alonxar os turistas de Galicia. Nós non estamos niso. Creemos que os datos de turismo nos últimos anos nos están dando a razón e que Galicia é un centro de atracción de altísima importancia e, por tanto, temos que poñelo en valor porque, como decía antes, non estamos dispostos a renunciar a ningún sector e a crear riqueza en todos os sectores que ten Galicia. O turismo é importante, tanto a nivel gastronómico, cultural, de praia, de visitas, en fin, son moitas as opcións que temos e o que temos que facer é potencial a todas, incluído, por suposto, a xoia da corona, que é o camiño. A mí me sorprende moitísimo que exista xente en contra da importancia que adquire o camiño para Galicia, porque é o turismo máis democrático do mundo. É o turismo máis democrático do mundo. Está para todos os niveles. E para en cada vila, para os pequenos... Hai que pensar que os peregrinos que chegan van percorrendo todo o territorio galego. Van parando en hotéis, en albergues, en pequenas instalacións que non están en mans de grandes cadeas hoteleiras. No, de pequenos propietarios se beneficia a hostelería. Eu creo que calquer país do mundo pagaría por un modelo turístico como é o do Camiño. E creo sinceiramente que ten que seguir sendo o mascarón de proa dun turismo galego que vai ser, de verdad, un dos grandes motores de desenvolvemento do noso país nos próximos anos. E o valor cultural que ten como camiño de Unión Europea, non? Pero porque, ademais, ten iso. É moito máis que iso. O camiño é son, en realidade, o sistema, as venas, é o sistema nervioso polo que se construíu a Europa que coñecemos. É un motivo de orgullo sin ninguna dúbida. Europa non sería a mesma sen o camiño, e o camiño é parte esencial da identidade europea.
Señor Pazos, chegamos ao final do camiño. Pois é unha pena. Desde logo foi un camiño moi agradable. Pero ten que volver máis por aquí. Pero ten un minuto aproximadamente para dicir o que vostede queira ou que non nos dou tempo a falar hoxe e que a vostede lle gustaría dicir. No, é o único que quero dicir a todo como o mundo. Resumen, como os galegos é que confíen. Pero non que confíen neste goberno, que tamén, nin que confíen neste partido, que tamén. Que confíen en Galicia, que confíen en eles, que confíen no seu potencial, nas súas posibilidades. Somos un gran país. E se sumamos todos e se nos deixan, vamos a ser capaces de construir e de deixar aos nosos fillos un país do que estar orgullosos. Eu lamento moito todos esos mensaxes negativos que cada fin de semana anuncian un cataclismo final que vai acabar coa Galicia que todos coñecemos. Non é certo. A Galicia de hoxe é moito mellor que a Galicia de 30 anos e a Galicia de dentro de 30 anos será moito mellor que a Galicia de hoxe. E iso será gracias ao esforzo colectivo de todos. E nós, o único que queremos é contribuir a ese esforzo. A próxima vez que veña, pregúnte sobre a oposición. Estarei encantado de responder. Moitísimas gracias, moi boa noite e hasta unha vindeira ocasión. Un placer. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con señor Pazos, con Alberto Pazos, portavoz do Grupo Popular no Parlamento de Galicia, con Roberto García, secretario xeral de Unións Agrarias, e con Luisa Piñeiro, directora xeral de Planificación e Ordenación Forestal. Foi todo un placer estar esta noite con todos vostedes. A semana que van volvemos con máis e mellor, se é posible. Moitísimas gracias, moi boa noite. Saúdos, adiós.